empresas na questão do português? Como é que as pessoas se implicam na questão do português? A nossa associação tenta envolver também a pessoas, não somente jovens, mas também maiores, não? E isso é um trabalho que temos de fazer. Há alguns dias, uma pessoa idosa de 82 anos nos entregou uma série de palavrinhas que são talvez propriamente oliventinas, mas muitas delas têm raiz portuguesa. Eu vou comentar algumas delas, como por exemplo abafado, muito tapado, arrepio, escalofrio, cagaço, dar um susto, encetar, começar, empezar, esbirrar, estornudar, escupinho, saliva, faruja, uma pessoa que fala muito, feticheira, uma bruxa, furrucento, que tem rumbre, gafanhoto, o saltamonte, paneleiro, uma pessoa pelota, perguiça, pereza e penico, orinal. E como é que essa pessoa se... Conta a história de como é que essa pessoa chegou assim e tal, isso que nos contava ontem. Não sei, nós fizemos uma jornada sobre o português de Olivença e isto saiu na televisão regional, nacional e também na televisão local. E muita gente maior, quando vê isto, valora o que tem o nosso português, o português oliventino. E há algumas pessoas com idade que têm uma certa sensibilidade, não? Então aquela pessoa decidiu levar-me uma série de palavrinhas que ela considerava que eram interessantes, palavras populares que estão na rua e que, como digo, não são propriamente muitas delas portuguesas nem espanholas, mas que a maioria tem uma raiz portuguesa, a maioria delas. Mas já são propriamente oliventinas, não? Este é o português aqui que diz aqui, o senhor é português aqui da vila. Sim, sim, sim. Se não me vai a Lisboa e não entende a metade das coisas. Então vocês entendem bem o português da raia, da fronteira, mas se forem mais para dentro têm dificuldade. Já não sei. Aí onde vamos muito não é aí a Elba. A Elva. Aí se entende Aí muito sim, bem. se entende. Eles a nós e nós a eles. Mas mais para... Eu já estive em Lisboa várias vezes. Homem se entende, porque se entende um pouco, mais ou menos, não? Mas não é tanto... Não é igual. Quem se entende melhor? O que é que vocês entendem melhor? Os galegos ou os de Lisboa? O galego também se entende muito bem, porque às vezes na televisão mesmo deitam reportagem e eu me entero tudo que falam. Eu vejo pessoa anciana falando com o marido e então eu entendo, e a mulher minha também os entende. E a televisão portuguesa? Também. Percebem tudo? Tá? Aqui também há duas cadeias, eu apanho duas cadeias. Cadena. E se vê bem. Quais são as principais diferenças entre a televisão, entre o português genuíno, entre o português de Portugal e o que vocês falam? Homem, é mais difícil. Quais são as palavras diferentes que eles têm? Agora mesmo não posso dizer assim. Estão ouvindo nas conversas, é que não te das conta das dificuldades que temos nós para entendê-los, algum. Sem embargo, há pessoas falando eles do matrimónio, te enteras de tudo, mas outra não. Há palavras que não entendes. Eu acho que esta jornada sobre o português oliventino ajudou muito no sentido da sensibilização, porque há gente na Olivença que valora bem a herança cultural portuguesa no âmbito da língua, mas talvez a questão da língua foi uma coisa que
que não foi como os monumentos, que foram muito melhor valorados em termos gerais, falo. Então esta jornada contribuiu muito a que a gente tenha uma ideia melhor no sentido de conservar as nossas raízes linguísticas de Portugal. Foi espanhol e tu cambiaram logo por Campo Maior. Aqui vem alguns portugueses Aqui vem português Bom, dizendo a Amanda. vila é nossa. e nos perguntam, dizem, então, o senhor lhe gostaria de ser português? E não, mas agora de momento não. Nada, de momento nem nada. Nem é nada que aqui, somos espanhóis. de portugueses nada. De portugueses nada. Porquê? Porque Portugal é o país mais pobre. Exatamente. E é que esta, ahora mesmo a vila seria a capital de Portugal. Isto seria uma capital em Portugal. Ai, E mas cá na em Espanha não tem tanta importância, ou não? Eu acho que esta vila teria mais importância em Portugal do que em Espanha, ou não? Não creio que isto, se A fora, Olivença ele tem se dado... fora um plebiscito, umas eleições, se queriam ser espanhola ou portuguesa, eu creio que ganharia ser espanhola Sim, homem, por maioria. Por maioria absolutíssima. Homem, não tenha dúvida. É que aqui já mesmo já a gente velha já vai passando muita gente e era por a gente moça é que vem e todas falam em castelhano. Na escola não vos deixavam falar português, não é? A quem? A nós? Sim. Sim, falavam português na escola. escola, Eu sim. dizia isso que não. Já diria o mestre E da na escola escola está todo fora, mundo- pero os amigos todos nós Todo. falávamos em português. Claro. Claro, si te oían, te decían, aquí se habla en español, pero después la palabra... Não, logo estavam os filhos de papá, não compreendi. ¿Sabe qué es el filho do papá? Sei. Bueno, os então diziam-te assim, fala ao castelhano. Fala o castelhano e não nada... E eu lhe contestei muito, digo, eu falarei como a mim me dá a gana. Non sei se fala porque a clase alta de Olivenza non falaba o portugués. Esa era a principal diferenza entre as linguas, non? O portugués era falado polas clases baixas e o español polas altas. Sí. Pero os das clases altas ríanse dos da clase baixa por falar en portugués. Eu rir non acho porque sempre teño 53 anos, teño morado metade da minha vida nesta aldeia e parte en Olivenza e non teño visto non teño visto nem contactado que rían así, non. Eu non sei por onde vem essa de que deixaram os pais de falar com os filhos o português. Se estava mais visto, eu creio que é por ignorância. Ignorância de que a gente baixa era que falava essa língua. Não era gente baixa, era toda a gente. E por medo a serem identificados como portugueses, non? Acho que tampouco é isso. Não. Por não dar a importância que tinha a cultura e as línguas. E existe xente nova que o defenda, que estexa, por exemplo, na lengua diana? Sim, eu creo que os componentes todos da língua diana defendem a língua portuguesa e os Son costumes. novillos, son Pois é gente, villanos, existe ese tipo de xente que... é gente moça, sim. Mas non conseguen falar, ou si? Conseguem, sim. Há membros da associação, como gente que tem feito um ano de carreira em Coimbra, outros que se têm interessado muito e falam muito bem o português. 80 anos tenho. Eu digo, E lá na Rua da Pedra nasci, pode namorar. De dia estas velhas ao sol e de noite os cães a ladrar. Que querem? Que querem que isto volte a ser português. Sim. Não temos ouvido, mas não.
Vocês não querem. Vocês que opinam disso? A mim dá-me o mesmo. Não. Mas há um português mais menos. Isto é Espanha. Isto é Espanha, agora já é Espanha. Porque isso já foi cambiado. Por Campo Maior. Não. O rei diz Itália. Então qual é a origem de que isto agora seja espanhol e antes fosse português? Porque o rei fizeram um cambio. Por Campo Maior era espanhol. E até estava dentro da terra portuguesa. E isto era português, estava dentro da terra espanhola. Assim fizeram o câmbio. Que a Antáliga já não ficam falando? Não. Já. Eu acho que ele conheceu ainda alguns luso-falantes aqui em Antáliga, mas já morreram. Faz há 24 anos agora para São João, junho, que quando eu cheguei cá ainda havia alguns três que lembra-me eu. Havia que até chamavam-me e paravam-se comigo e a falar, e porque é que, claro, isto foi um dos povos onde mais depressa perdesse o português. E, claro, porque aqui está mais longe da vila, está a 20 km mais longe, e está mesmo perto a outras povoações de Castela, de Higuera de Vargas, Barcarrota. Então, aqui foi mais complicado. Sim, quando eu cheguei cá, ainda havia pessoas maiores, que ainda falavam português. Porque alguns percebem alguma coisa, hein? Sim. Alguns percebem, mas já é muito diferente. Mira o marido dessa mulher que passou aí, ainda bem não. Até o que fazes, farinha, mira. Sim, porque esta gente tem ouvido aos seus pais, não? Então tem essa... Mas já não. A mim já desapareceu. Pois, houvesse cá alguém que falara, pois eu fazia umas parrafadas com ele. Já tens um? Já quando a gente princípio a falar e muito depressa, muito rápido, tens que estar olhando bem para mais por lógica, a imensa maioria sim, porque logo também há outra coisa que o português cá da Olivença, pois está muito espanholizado em um sentido, hein, que fala assim, pois, o lunes, o martes, entende? O jueves, quando é segunda-feira, terça-feira, me entende? Nessas questões está mas eu acho que as palavras que foram novas, porque o português, eu não sou linguista, mas o português em Olivença, depois de 1801, ficou assim, como uma ilha, não? E então não tive a mesma evolução que o português de Portugal. Então as palavras novas que chegaram, por exemplo, carro em português, para nós é coche, porque é uma palavra nova. E também palavras que têm que ver com as instituições oficiais, por exemplo, os dias da semana, já mudaram. Somente a gente maior é que conhece segunda, terça-feira, mas já é o lunes, o martes. É uma maneira de aportuguesar palavras que são espanholas. É um chapurreado, como se lhe chama já em espanhol, nem português. Não, mas isso na jornada estavam todos os linguistas e quando foi perguntado àquele professor da Universidade de Extremadura, isto que é o portunhol, porque muita gente diz portunhol. Portunhol é uma coisa diferente. E ele afirmou que isto é português, 100%. Ainda que tenha alguma influência, evidentemente não. Então, entendia-se muito bem com os galegos? Sim. A língua, bueno, tinham palavras muito distintas, mas isso se nota que ou é um derivado do português, ou tem que ser assim, porque desde logo nós nos entendíamos divinamente bem. Às vezes alguma coisa que não catava, dizia-lhe, então o que é que estás a dizer? Pois, claro, é que o acento era uma migalha, pois de frente isto. Mas nós entendíamos muito bem. Os galguinhos ali eram dois primos irmãos.
Logo havia outro senhor já maior. Aquele era uma migalha mais. Não é que fora ruim pessoa, não era ruim pessoa. Mas aquele já era mais reservado, já não falava tanto, nem isto, não. E aquele falava mais a espanhola que a galega. No País Basco havia gente de Olivença, na migração, falavas com elas Sim. A gente maior, tu já sabes, Joaquim, que passava exatamente igual que aqui passa na Olivença. Pois isso, claro, eu estava ali o centro extremenho e ali depois nos juntávamos todos e já as pessoas maiores, porque claro que falávamos a portuguesa. E ainda agora, quando estive agora aí a ver o meu irmão, pois ainda juntei-me com dois homens já maiores, pois de 80 e um tinha 85 e outro tinha 88 e claro, pois a portuguesa e com meus irmãos, pois é o que falamos, a portuguesa. Tu já sabes, não sei se tu sabrás, ou já te expliquei, que foi uma ordem ministerial que veio dizendo que a Olivença era espanhola e que havia que falar a espanhola, não a portuguesa. E a raiz daí, pois isso... E quando é que foi? Até pois isso lá nos tempos do franquismo, como foi tão bom, não serão vocês franquistas, não é igual, não é igual. Como em tudo tinham que meter as ventas e nada. E tá, mira, o meu irmãozinho mais pequeno já lhe ensinaram a falar a espanhola. Mas a minha mãe e o meu pai diziam-me, aqui vamos a falar assim, hein, filho? E sempre falávamos a portuguesa. Mas logo já, quando saías, ainda podes falar, filho, porque é que vem e nos dão. E como a guerra civil aqui foi tão dura e tão criminal, pois isso. Estava a gente falando, pois a minha avó falava, e por que não nos ensinaram a nós? Não, isso. Então, eu acho que na gente jovem há muitos que acham que isso é bom, não? Sim, e por lógica, pois isso agora, através desta jornada que tivemos, que há que fazer mais, há que fazer mais jornadas, há que promover, pois eu penso que alguma pessoa que esteja mais bem interessada também, não só que vai a falar e a aprender, senão que pode bem até colaborar com a associação. Claro. E claro, pois isso é uma coisa muito linda que em Olivença pois, se volte a promocionar e pois, a fala portuguesa. Assim que há que trabalhar duro e tu já me fizeste a minha ficha e tudo isto? Tenho de fazer. Ainda não. Só sigo a língua aliana. Não, é claro. Claro. Eu acho que nós devemos procurar a defesa da nossa própria identidade cultural, não? É que não podemos, das nossas raízes não se podem renegar e nós sabemos legitimamente que em realidade descendemos de gente portuguesa. Ademais, com a dominação durante 5 siglos que teve a Olivença a portuguesa, pois isso, todas as raízes. Aquele que se veio já de Salamanca para cá ou de onde fora, bem. Mas todo aquele que seja Rodrigues, Silva, Farinha, como é, enfim, é Vidigali. Claro. Disse, eu com o meu marido falo sempre em português. E mesmo mando a caralho um português. Sim. Essa é a mulher do meu primo. Claro. Mulher do meu primo, a Remédios. Remédios Silva. É, porque alguém perguntou-lhe, então, tal te levas com ele? Brigo todos os dias com ele. E brigo, isso tem que mandá-lo ao caralho, pois o mando ao caralho e já está. Brigo o que é? Brigar, pois... Pelear? A peleja. E qual foi a sua língua inicial? A minha, raramente foram as duas. Eu nasci com as duas línguas. Falei as duas línguas durante toda a minha infância e daí que eu sempre falo português. Mas com quem é que falava? Quer dizer, por que razão falava as duas línguas? A minha mãe era espanhola, o meu pai era português. Na minha casa falava-se sempre espanhol, mas a vizinhança era a maioria portugueses. Então ali a língua que predominava era o português. Quer dizer, então, os vizinhos de lá
eram vizinhos vindos de Portugal. Exatamente, a imensa maioria eram vizinhos de Portugal. É que é uma zona que está reina a Portugal, faz fronteira com Portugal, está a compreender? E então todos eles lembram que terem antecedentes portugueses. Não percebo. Todos eles lembram-se de terem antecedentes portugueses, não é? Antecedentes eles? Sim. Pois exatamente, é que a imensa maioria são famílias de Portugal, então ali é a imensa maioria de todos os portugueses, não é? E na escola permitiam-lhes falar assim? Ou queriam que falassem? Havia que falar espanhol, por aí nunca fui à escola. Nós nunca fomos à escola, era para ir a guardar os porcos e as cabras e a regar e a sachar e já. Pero alguma vez sí que iam, não? Ou melhor? Sim, agora depois do velho é que vou. Mas há que falar a espanhola, agora a espanhola tudo. Qual pensam, quer dizer, pensam que esta terra poderá ter sido portuguesa alguma vez? Pois sim, porque Sim, nos foi. dizem os antigos que já 2 ou 3 vezes os portugueses chegaram até Valença. Não, e em Cáceres? E em Cáceres, Ali está o Olivença marco, também ali era está o marco de portuguesa. quando os portugueses ganharam a batalha e ali puseram o marco na praça de Cáceres. A Cáceres chegaram. De Cáceres. Então pode ser essa a origem, não? Claro, seria. E mesmo Olivença antes também era portuguesa. Campo Maior era espanhol. Por isso, quando seria? Porque os mestres íamos à escola e se dizíamos uma portuguesada, eles se riem de nós. E por isso é que nós não... Os que falavam a espanhola, pois eram mais isso e não nos ensinaram. Mas por que pensa que falavam assim seus pais em português? Porque vinham de pescadores, de além, vinham de não sei de onde, daí de Portugal e punham-se aí a fazer... E que chama-se casalinho, porque as casas tinham o telhado de linho, para não se molhar, de linho. Linho antes de fazê-lo, assim quando é assim alto. Linho. E chamavam casalinho, casas de linho. Casas de linho. Claro, é assim, casas de linho. Quando era pequenino, acabado de nascer, ainda não comia pão, já gostava de te ver. E quando era pequenino, acabado de nascer, Maria dá-me o teu nome, eu também quero ser Maria, que as Marias são alegres, eu também quero alegria. O meu amor me deixou só por ver o que fazia. Manuel, eras um cravo quando eras pequenino, e agora estás desmaiado, como a flor do resmeninho. E agora estás desmaiado como a flor do resmeninho. O dia que teu é meu, 3 mudanças fez o dia. Estava você enavoado, fazia sol e chovia. O dia que teu é meu, 3 mudanças fez o dia. Yo me sé, pues si no, adiós. ¿Cuál? Claro, tienes que... A ver cuál cantamos. Yo no me sé ninguna, tú te sabes todas. Ten que ser nesta, usted ten que quedar nesta posición. Sí, para que se oiga Con así los él. micrófonos. ¿No ¿Qué sabes? cantamos, a ver? Si no me sé ni un canta, José. ¿Qué cantamos? Lo que tú empieces, bajo. Ese famoso Vira, ¿sabes? Sí, el vida sí. Uy, pero yo me sé solo la mitad. Bueno, pues no hace falta que sea entero, ¿verdad? Con que sea algún estribillo. Venga. Ovira, vamos, Ovira, ai, Ovira, que cosa boa. Eu já vi ballar Ovira, ai, as meninas de Lisboa. Eu já vi ballar Ovira, ai, as meninas de Lisboa. Ovira e Ovira torna a revirar, que as voltas do Ovira son boas de dar. Zapatos e meias, chapé redondín, camisa engomada para o rapacín. Os ollos azules que ya foron meus, agora son doutro paciencia des. O rapaz da Portela, pero eso no la sabe la No, Guillermina. yo eso no me lo sé. Las Esa sí. palmiñas todavía, pero otra cosa no me hables. Yo sí sé, o rapaz da Portela. La murta. La murta. ¿Tú no te sabes la murta? Sí, Yo la murta me la sé muy bien. Es la pues única que me venga, sé la bien. murta. ¿Cómo empieza? Ahí está.
sé cantar y sé ballar, sé cantar y sé ballar. Hai todo iso se facer, hai todo iso se facer. Só de amor e non sei nada, só de amor e non sei nada. ai agora voy a perder, ai agora voy a perder. Oh prima, ya te casaste, oh prima, ya te casaste, ya o lazo te agarró, ya o lazo te agarró. Quedades que te quixera. Ya se acabó. En Portugal sempre, e agora tamén. Eu todos os sábados e os domingos vou sempre a Portugal. E aquí as persoas máis vellas chaman a isto casaliño. Sí, e en Portugal cando éramos nos pequenos non decían sedillo, ali decían casaliñ. Toda a gente decía casaliño, agora no, agora ya dicen sedillo, pero antes decían casaliñ. A origen de casaliño, da poboación? A origen portuguesa foi de unha guerra que hubo en Portugal, y esto se ve que era todo baldío, estaba todo abandonado, y entonces cuando esa guerra fueron gente que no quiso ir a guerra, se refugiaron aquí, en un bosque que había aquí, a orilla do río. Luego ya comenzaron aquí nun cabezo choso, un cerro que aquí se llama un cabezo choso, aí foi onde se formou o povo, nese cabezo. Iso cando que foi? Sedillo é muito novo, te pode ter 400 anos así. Sí, non é muito velho. Non, se ya se ve na construcción das casas, non ves, que non é muito velha. La igreja que é o máis velho e ten 120 anos, 120. Ya foi a ver a igreja, que é lá arriba. E ten 120 anos. É un povo que é muito novo. Lo máis vello é isto de aquí. Esta é a parte máis bella do povo. Como se chama este bairro? Esta aquí é a Rúa Bella. Bueno, aquí até os anos 40 toda a xente falaba portugués. Despois ya nos anos 40 ya na escola comenzaron a obrigar a falar español, e a xente falaba en casa en portugués, mas cando ya chegaban á escola ya tiñan que falar español. Entonces ya na miña generación ya falamos portugués, mas é somente portuñol que decimos nós. Más bien temos palabras en portugués e temos outras que son españolas. Entón há moita diferenza entre o que falaban as persoas máis vellas e o que falan as persoas máis novas. Sí, as persoas máis novas falamos, nos entendemos ben, mas temos que facer máis esforzo para poder falar portugués. Aunque temos moita boa relación con os portugueses e vemos o telejornal tamén da televisión portuguesa e tal, mas nos temos máis dificultad para falar portugués. Qual terá sido a orixe desta maneira de falar? Por que aquí se falaba así? Nos aquí, o povo se crea aí para o ano 1700 e tal, já perto de 1800, e a cual toda a xente que viña aquí, a cual toda era portuguesa, daqui todos os povos portugueses do alrededor de nós. Entonces, a xente, cando chega aquí, trae a súa lingua, as súas costumes, e son a lingua continua e tamén as costumes, há moitas costumes que temos cá que foren importadas de Portugal, porque a xente que vino aquí a crear o povo, a cual toda era portuguesa. Entón esta terra non terá sido portuguesa? Non, a terra nunca foi portuguesa. O que sí é certo é que era da encomienda de Herrera, que se chama, e era unha terra donde non había nada. Entonces viñeron para cá, ocuparon esta terra aquí e fixeron aquí as casas e tal, e já se estableceron aquí. Mas a cuas todo os antepasados de toda a xente do povo son portugueses. E entón, cual é a diferenza fundamental histórica entre Ferreira de Alcántara, ou Herrera de Alcántara, e Cedillo? Pois Herrera de Alcántara é un povo moito máis antiguo, já na Edad Media já existía Ferrera. Cedillo non existía, isto era todo monte, e era unha terra que pertenecía á encomienda de Herrera. Entonces, en Herrera falan un portugués, mas é un portugués moito parecido al de la zona de Galicia, a zona vosa. O portugués é moito parecido a la zona vosa, que é tamén moito parecido a esta lingua que aquí que chamamos do Valle de Xálima, que son os 4 povos, San Martín de Trevejo, os 4 povos que hai.
Herrera é un portugués que leva unha evolución de entonces para cá, mas quedou moito máis estancado e é un portugués moito máis antiguo. Entón vos non notáis moita proximidade en relación, por exemplo, ao Val do Xalma? Non temos nada que ver na lingua con o Vale do Xalma ni con Herrera. O noso portugués é un portugués que se vai evolucionando tal como vai evolucionando a fala portuguesa. O sea, el nuestro es muito similar a como falan os portugueses do lado de lá, porque o noso portugués nos vemos, como dixe antes, vemos o telejornal, ou compramos os jornals e lemos o jornal en portugués. A nosa fala é muito igual a la que ten eles de lá aquí da parte do Alentexo, é a mesma. Entón é máis parecido ao vosso, tal vez, coa Codeseira e con todos estes lugares da playa española con Portugal? Pode ser porque evolucionou na mesma maneira que evoluciona, que a lengua evolucionou lá, o sea, non ficou estancada como, por exemplo, ficou Herrera, que sí que ficou o idioma estancado e agora ten un portugués moito máis antigo. O noso é mesmo igual que el que falan eles da parte de lá. Hai algunha asociación cultural que se dedique ao fomento da lingua daqui, da lingua local? No, porque es que a lingua nosa, hai algún libro ya escrito por alguna profesora portuguesa e tal, e es que a lingua nosa é portugués. O sea, non temos esa particularidade que tiene, por exemplo, Herrera. Nós non temos esa particularidade, a nosa é portugués e ya está. Entonces non hai unha especificidade na propia lingua, é portugués. O que pasa é que é portugués, pois eso, adaptado ao español e, por tanto, ao portuñol, mas non ten unha característica propia que podamos decir que sexa unha lingua diferente del lado portugués. Gostaría que non se perdese? É gosto que non, e estamos na luta para que non se perda, e dai que na escola os miúdos falen portugués e todo eso. É gosto moito de ler a Saramago en portugués, aunque hai algunhas cosas que despois non as percebo moito ben, mas todos os libros que saen me los traen en portugués para facer o esforzo de... As asociacións culturais daqui que se dedican a recuperar o folclore... Sí, nós temos un variado e bonito folclore que é todo en portugués. Temos un grupo muito importante que se chama Cetre, daqui de Extremadura, un grupo de folk, que algunhas das canções que ten son de aquí, esas sí son de aquí, vinieron con os primeros moradores, vinieron para cá, ali ya non fican, e nós aquí continuamos con esas canções aquí. O meu amor me deixou só por ver o que fazia. Ele cuidava que chorava e cantava de alegria. Palminha, lerê, palminhas, palminha, lerê, me vem. Por causa destas palminhas o meu amor cá não vem. O meu amor cá não vem, o meu amor cá não está. Palminha, lerê, palminhas, palminha, lerê, tá, tá. Da tua janela minha, ao salto de uma cobra, ainda espero de chamar e tua mãe minha sogra. O castellano non ten que ver nada co dialecto. O dialecto saído daqui. Non pensan que pode ter que ver con que isto, porque nós ouvimos iso, que foi portugués algún día? Sí, posiblemente, claro, sí. Pero a mezcla nosa non ten nada que ver con portugués. Non ten nada. Non ten nada que ver con portugués. Ten menos portugués, que ten de vós, claro. que ten os cedilleiros e que ten ninguén. Para mí é unha raíz do castellano. Que isto estaba moi claro, que tardou moito en reformarse a F por a H, fillo, folla, fato, figueira. Esas cosas para mí é así. Claro, e é que non ten outra solución, pero que non pode vir de ali. Porque se viñera de ali non era de aquí. Ali foi onde primeiro se... Está clarísimo, non? O que está claro é que non ha habido de ali, que se ha feito aquí. Porque se ven de ali, entón non temos nada. De toda esa acción de árabe, de toda a xente, saí de ali de la educación. Pero iso, o castellano... No, que le día decir Valverde de Freno... Sí, Valverde de Freno, aquele ten un dialecto, pero non é como o noso, é máis... É máis parecido... É máis parecido ao gallego. Porque tamén dicen falar.
Sí, claro. Claro, no dicen palrá. La miña mai e muchas cosas, non saña moi, non tiene ninguno. No ten, xa está co castellano, xa te está falando en castellano. Eu dito no catalán, coño. No. Dito no catalán. Está dirigido a ela e está dirigido en castellano. Pero... Que é maldad, é a maldad do noso dialecto. Esa é a maldad do noso dialecto. Esa é a maldad do noso dialecto, que non temos capacidade para aguantalo. Nos dá, non sei que, en cuanto que parramos con outro, parramos castellano. Tampouco non é así, porque eu cuele estoy acostumada a parlar castellano. Tú fíjate tú, por lo menos, aí está a morte dele. Esa é a nosa morte. O non é cine? É cine ou non é cine? Vamos a verlo. Tú te crees que isto é de aquí? É de pensamento. Non pensan en ferrereño, pensan en castellano. Castellano nada, porque... Non pensamos en castellano. Porque parramos, entonces, si por dirigirse un a outro en castellano. Por dirigirse un a outro en castellano. En cuanto que vos pintes a cara. Estoy cuele. É porque parramos en castellano, non parramos en ferrereño. Sin embargo, cuele, barro portugués. Porque me tes medo. ¿Qué? A usted que lle parece, con que se parece máis o ferrereño, co galego ou co portugués? Pois me parece que co bazo máis. Co gallego máis, co gallego. Co gallego máis. Non ten... Tampouco hai moitas palabras que non se dicen con manás, pero... O portugués tampouco hai moitas palabras que non se dicen con manás. A naza é máis fechada que a voza. A voza ten máis castellano que ten a naza. Claro, é moito máis castellanizada, o gallego está moito máis castellanizado, verdad? Hai menos castellano en a naza lingua que na voza. O que pasa é que eles... Non andas, sabes, non? Sí, e eles tenen... Que ouvis un programa en gallego por televisión e o entendes como castellano, máis que como ferrereño. Sí, porque eles tenen iso, que le dan un acento ás palabras. Bueno, aparte do acento, dicir muita palabra castellana que nós non dicimos. Sí, tamén. Ele texta mundo castellano co gallego. E nós, o nazo é nazo e temos palabras castellanas tamén, pero... Claro, porque hai moitas cosas no portugués que non temos ni sentido de que vai. Eso está claro. E entón, quais son as principais diferenzas entre o ferrereño e o mañego? É a pronunciación. Eu penso que a pronunciación é diferente, ten cosas moi similares, pero hai palabras aquí o léxico é distinto, aquí as palabras son distintas que ali, pero non te podo yo tampouco. Pero parecelle que poderá ter unha mesma orixe. Eu penso que todos a forma de palrar, porque dice falar, aquí é palrar, a forma de palrar de a frontera con Portugal, desde Galicia, é a mesma. Hai un montón de exemplos. Espérate que un pouco teño que falar contigo. Buenos días. Mira, como era como se chamaba, porque ali agora chamase Xálima, como iso existía? Sí, cual, a serra que non vemos, a serra que está ali, que debajo está San Martín, bueno, pues esa é a serra principal de aquí, non? De feito hai algunhas persoas que le chaman o Valle do Xálima, non? Xálima. Me parece que estaba comentando antes contigo de que para nós, creo, me podo equivocar, que Xálima é unha palabra que posiblemente se empeza a utilizar con máis... Sí, pero bueno, repito, que é unha palabra con un sustantivo que se pode dicer con máis asiduidade, ou mellor, desde que empezan a aparecer os primeiros estudios, quizá galegos, sobre os falares fundamentalmente galegos desta zona, en toda a sección do Val do Xálima, ¿no? Pero que posiblemente aquí, desde moi antigo, se había chamado máis como Xálama, e pode ter o seu sentido porque realmente Xálama é unha palabra, un teónimo que pode ter influencias celtas, que se estaba referindo a unha deidade das aguas, a diosa Salamati. Entonces de Salamati vendría o nome de Xálama. Faustino Olivenza Sánchez,
80 anos. David Carrasco Pascual, 77 anos. Antonio Hernández Durán, 63. Onde nasceron? Aquí en Valverde del Fernández. Aquí, en Valverde. E como lle chaman ao que se fala aquí? O Chaporrao. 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 E non ten outros nomes? Non, que non sepamos. Agora que ten, sepamos non, agora le han dado en chamar o iso dos tres lugares, a fala dos tres lugares, pero o non sei o Chaporrao. Sí, aquí en Valverde é o Chaporrao. É o Chaporrao. E ali hai en as Ellas é Lagarteiro e en San Martín é Mañego. Mañego. E aquí Chaporrao. Chaporrao. Sí, aquí Valverde, claro. E qual pensan que é a orixe do Chapurrao? De onde ven? Dicen que procede de León. León e Galicia, estuvo, non sei que vamos De León, sempre se viu de León. de León lindando con Galicia. E a vos, que vos parece? Que impresión vos dá? Porque vos ouvistes falar galego, ouvistes falar portugués, que impresión tendes de aquí aparecido? E a impresión que teño le doi de gallego, vamos, máis parecido eu o leonés non o coñezo moito, pero o que máis le doi é gallego. Ao gallego. Porque unha vez estábamos nós, un compañeiro mei, fuimos cando as bodas de plata, estábamos en A Coruña e le preguntamos a uns traballadores que viñan ali que onde vendían sardiñas asadas. Despois nos dixo, pero un gallego é que nos ten que preguntar a nós onde venden sardiñas asadas. E despois ya outro compañeiro le tuvo que ensinar o carné, dixo, non somos gallegos, e a verdade. Para vos, cal é a orixe da vosa fala e como lle chamais? Chapurrao. Chapurrao se la chamou, pero ese nome non estou moi de acordo, non me parece a mí un nome así bonito para poñerle a unha fala. Un pouco depreciativo. Sí, un pouco depreciativo, sí. Como lle poría? Pois, que sei, prefería antes... Habrá que buscarlo un nome, agora non me sai, pero tendrei que buscarlo. Algo relacionado con Val de Xálima ou así, ou alguna coisa. O idioma de Val de Xálima, dialecto do Val de Xálima, ou algo habría que poñerle. Ou un nome a él solo, pero o Chapurrao habría que descartarlo. De que le chamen galego? De que chamen galego, pues, se confundirá moito, non? Nós tendremos que ter un... O mellor foi isto algunha colonia, digamos así, de Galicia en tempos, pai de celtas ou algunha coisa, porque en Galicia hai moita historia de celtas, non? Tengo conocimiento de que en alguna zona fronteriza, no solo de lo que sería la comunidad autónoma de Extremadura, sino de otras comunidades, como por ejemplo puede ser Castilla y León, etcétera, se hablan en la zona fronteriza, en algunos sitios, como la Medilla, hostia, ahora estoy hablando castellano, perdón. Sí, es que claro, al abrirme un campo, ¿sabes? Me voy, perdón, Vanessa. Digo que efectivamente, que vamos a decir, bueno, son cosas que quedarán conmigo ben para o traballo. Pois se non, ya sabes, corta. Que volvo ao punto de partida, que si coñozo de que en outros sitios se fala, en outros sitios fronterizos se fala algo parecido ao que non falamos, non coñozo realmente como se fala, dice, sé que existe e que o que seamos zonas fronterizas pode influir, pois sí, porque hai unha cousa que non debemos olvidar, que si nós temos algo propio con o cual podemos relacionarnos mellor con os nosos veciños, pois para que vamos a deseitalo ou desechalo, non? Amigos na escola sempre falas valverdeiro? Algunhas veces. E hai amigos teus que xa non falan valverdeiro? No, Valverdeiro é... Algúns. Le hablo todo igual, home, aí... Algúns. E os que non falan valverdeiro, por que non falan chapurrao? Porque non saben. Non saben. E por que non saben? Porque non... Porque seis padres son... Non sei, porque algúns que falan castellano. Quais son as principais diferenzas que hai entre os tres falares? As diferencias? A diferencia entre Valverde, Ellas e San Martiño, de Trebello. Personalmente, vale, Edu, personalmente, Sí, o sea sí, que, claro. o que aprecio, pois o que aprecio, por exemplo, é que
nós, os valverdeiros, quizá teñamos unha forma de falar máis influenciada por o asturleonés. É dicir, aquilo que para vos son oes, e para os outros hermanos, como en este caso serían os mañegos, tamén podía ser unha o Val das Hortas, para non ser o Val das Hortas, se fecha máis, para mí é máis unha o. É dicir, creo que temos máis afinidade, ou que temos máis influencia, ou temos máis impacto de o que sería a cultura asturleonesa. Os mañegos serían máis gallegos, e que me perdonen, non é a palabra gallego a gallego, sino que se notaría máis o falar, o dialecto sei, a fala dele sería un poquinino máis suave, máis como máis cercana ao gallego. E despois os lagarteiros para mí serían os artistas, e me van a perdonar os lagarteiros si me escutan, porque para mí os lagarteiros parece que cantan cuando falan, ¿no? É dicir, que habendo vamos a supoñer que estando aí no medio como están, pues como si hubieran recibido a partir do que teñen eles de propio de sí, pues o millor de aquí de os mañegos que os teño alá a oriente, e o que teño millor dos outros veciños que son de Valverde, que os teño a occidente, e como que están aí e te facen como unha, non sei se dicele, unha samba, non? Algo así que cando falan parecen que teñen unha música, non? É máis musical, para mí é máis musical, e quizá tamén un pequenino máis cerrado. Sabéis cantar a Rebuleira? Sí, así. A ver, como é a Rebuleira? Espera un momentito. Vamos a avisar a isto. Aitor, ponte tú esto. Y yo no me la sé. Yo tampoco, no me has hecho porrao. A ver, señora, a ver se usted sabe a ver se a Rebuleira entre os nenos e a... Este se sabe, A ver, este se sabe. a ver quen se atreve. Ai, non me sé. Sí, sala, sabe como... Ai, Ribulera, te comes e bebes, non teñas pena. Non teñas pena, non teñas pena, que el de Linares todo arreglar. E no seu conxunto, as tres falas, quais son as principais diferenzas que ten co portugués? Ou proximidades? Porque estamos falando dunha rexión fronteiriza, non? Sí, correcto. De diferencias, pues quizá que temos máis impacto, lógicamente, de o que é a lengua institucional. A nós nos afecta moito máis, lógicamente, porque formamos parte da mesma región o mismo contexto histórico, entonces nos afecta lógicamente porque temos que incluso que aprendela desde pequenos na escuela, e eles ese impacto non o tenen tan cercano. Entonces cuando hai unha relación entre nós e eles, lógicamente, aunque podríamos decir que desde os cimientos e a estructura estamos partindo casi de a mesma, os mismos elementos estructurais e demais, pero despois cando estamos rellenando as fachadas, estamos terminando o edificio, hai moitos elementos que son totalmente distintos, non? Tan distintos como pode ser, ya que posto o símil de a construción, o tipo de construción que nós temos, por norma general, de aquelas que nos quedan ainda máis populares, e as mismas que teñen eles. Hai diferencias en a propia construción, porque eles teñen unha influencia en outra. Pois igual que se ven os edificios en os bienes inmuebles, tamén en a construción, as palabras. A mí se me ocurre, por exemplo, que non sei se será moi gráfico, dicer que tanto Valverde como a Sella ou San Martín dicemos, pa o color da camisa que tú levas, ou a camiseta que tú levas, dicemos que levas unha camiseta moi bonita de color rojo, non? Sin embargo, eles dirán que a túa camisa, entre comillas, porque agora non sei se esa sería a palabra que dirían os portugueses, é vermella, non? Que bonita é vermella, non? Entonces, non sei se te vale, para o exemplo, o mellor me he espallado moito e non te... Vale?
Entón para ti, digamos que a orixe, no entanto, sería a mesma, non? A do portugués e a do valverdeiro. Sí, e penso que tanto o idioma portugués como que o galego, como é o dialecto noso e demás, todos parten do mesmo tronco e despois cada un evolucionan e cando van evolucionando de acordo ao que teñen ao rededor e a esa influencia que le van viñendo do exterior en cada momento, non? Entonces cada un agarra un derroteiro e unha forma de ficerse grande, distinta, non? Aunque hai moitas similitudes, como podemos apreciar os tres, que nos estamos falando e nos estamos entendendo perfectamente, e se houbera agora aí un portugués ao noso lado, nos entendería un 90% do que estamos falando, pois cada un ha evolucionado por o seu camiño, pero parten de un mesmo tronco. Hoy cántale ante Salvador, cántale, festejando todos juntos a nuestra vida, nuestra fe, cántale. Vamos todos a encontrarnos en la mesa del altar y agarraos de amar, al cantar y se bailar, y agarraos de amar, al mandar y se bailar. Cántale Valverde hoy, cántale a Rey Salvador, cántale, fregando todos juntos a nuestra vida, nuestra fe, cántale. Mira, vos faláis sempre valverdeiro? Sí. Sí. Sí? Sempre falastes toda a vida? Sí. Desde que nacemos? Desde pequeno. É o primeiro idioma. E agora entre a xente nova, entendedes ben o galego, non? Sí. Entre a xente nova que por exemplo, hai neste bar, hai xente que fala valverdeiro e xente que fala castellano, ou toda a xente Sí, a maioría fala valverdeiro, pero hai moita que ya fala castellano. Sí, a veces tamén é cando falamos con gente que non é de aquí e que é de fora, si vemos que empeza a falar en castellano, pues falamos en castellano, pero normalmente entre nós falamos sempre valverdeiro. O facto de que nós nos entendamos tamén, galegos e valverdeiros, que casi nos parece que estamos falando o mesmo, pode ter que ver con iso, co facto de que os dous temos esa mesma influencia da lingua institucional, tanto galegos como valverdeiros. Eu creo que se non nos entendemos millor non é por o tema da lengua institucional, sino que é principalmente porque temos un tronco común, que despois, ademais, añadiu a que partimos do mesmo tronco común, a lengua castellana nos ha feito que nos seamos máis cercanos tamén, por iso, bueno, pois iso sería un complemento, pero non necesariamente. É dicir, que se non hubiéramos tido a influencia directa da lengua institucional, pasaría un pouco parecido como con os portugueses, non? Que nos podemos entender. Claro, a proximidade, nós, por exemplo, o feito de estar próximos a Portugal nos dá a posibilidade de que podamos manter con eles unha conversación bastante coherente, nos entendamos todos perfectamente e eles non, está logo. Hai gente que os seus padres, por exemplo, falan valverdeiro e eles falan en castellano, e creo que porque os padres o ven como unha forma de falta de cultura ou algo así, e queren que os seus fillos non falen chapurrao, que só falen o castellano, como que é unha coisa de gente inculta ou algo así, que non é de gente máis do pueblo, non queren que se abra máis hacia o resto de gente. De todas maneiras tamén é porque non hai unha cultura de manter a lengua, porque aunque se ha intentado facer tamén de dar clases de chapurrao en as propias aulas, nunca se ha feito ni se ha permitido desde a propia Junta de Extremadura que poda ser algo que se poda manter a propia lengua de aquí. Vos estaríades de acordo entón con que se desen clases? Debería de Por ser supuesto. así. Sí. De feito, hai moitas palabras que ya se van perdendo porque non se fala. Porque non se fala. Porque non se Entonces, fala.
para muchas expresiones que se utilizaban antes, ahora ya se va a ir perdiendo de generación en generación. Aquí isto está así un pouco barullado, hai cachos dunha vez, cachos doutra. Claro. E tal. E así fala carabineiro, este si te relacionado con unha fala, porque antes a Guardia Civil eran carabineiros, antiguamente. Pues falaban castellano, e cando unha persoa daqui falaba castellano, os outros en vez de así fala castellano, dicían así fala carabineiro. Había así dito. Iso ya é difícil de encontrar en Valverde. E ten un lagarto no bolsillo, gente que era tacaña, que non quería gastar as perras, dicía, se non mete a man no bolsillo, ten lá un lagarto, e se non gasta as perras. Ese é tamén outro. E é Cuchino de má probo, que era así unha persoa que non está a gusto nin un traballo, ten agora un traballo, despois outro, e así non asentan lá o viñón. Cu de má acento tamén. Ui, cu de má, sí, tamén teño aquí. Os dois ten cu de má acento e Cuchino de má probo. Non vale nin parao nin pa carreta. O sea, unha persoa mellor que non valía pa, por exemplo, para estudiar, ni para quedarse na agricultura, que era así ruín, dicían non vale ni parao ni pa carreta. Hai outros estudosos que tamén investigaron este tema Sí. E que defenden que a maneira de escrever a vosa fala sería con ortografía portuguesa. E estou dicendo uns pinitos sobre o tema porque, como ben sabéis, le chaman os estudiosos a fala. E quando chaman a fala é porque falamos, non porque escribimos. Entonces, agora nos encontramos nunha coyuntura un pouco difícil, Vanessa, porque o que falábamos, como se escribe, non? E como se escribe agora despois de tantos anos. Cuando encima aí, desde os 4 anos, cando fui á escola me ensinaran que se escribía así, daquela maneira, e que aí, copulativa é unha I griega. Joder, como, hostia, agora como poño aí unha I latina, iso non me entra na cabeza, non? O a ñ, non? A ñ que estou asimilando agora, o sonido ñ. Bueno, pois o sonido ñ pois se pode utilizar como antiguamente ou como aportuguesado NH, pois bueno, pois te custa, non? Entonces, a nos meternos de golpe que temos que escribir a la portuguesa ou temos que escribir ao galego ou tal, nos va a costar, non? E de feito creo que si os tres pueblos que estamos aquí en este espacio tan reducido non nos hemos sentado de firme a dicer, veña, vamos a construir un diccionario e un noso léxico e a toda a nosa gramática e tal, é que nos dá vértigo, a mí polo menos me dá vértigo dicer, pero como? Si es que estou dicendo que aí falo que falo, pero porque hai moitas influencias, está o sustrato que ven de atrás, pero es que non podemos olvidar que a lengua non están mortas, e como as lenguas non están mortas, han recibido mucho bo e mucho mao de muchos sitios, como le pasa ao galego, le pasa ao castellano, e le pasará aos ingleses, e os ingleses, digo, de Inglaterra, e le pasa aos americanos con el Spanglish e el no sé qué e tal. Como escribides? Sí. Escribides en castellano? Como facedes? No, sí. Sobre a escritura non hai nada establecido sobre como se deberían escribir palabras en chapurrao. E un dos grandes problemas que hai sobre o chapurrao e que non existe con outras lenguas tamén de a zona de Extremadura e que se considera como castuvo, por exemplo, é que sobre o castuvo outras zonas así de Extremadura sí que ha habido constancia de escritores de outras épocas que han dejado constancia de como se escribía. En cambio do chapurrao, como non era lengua oficial, sempre se consideraba que había que escribirse en castellano. E non queda constancia de ni unha por aí de bibliografía con lengua de nosa raíz e, por lo tanto, non temos referencias. Sí que debería ser bo que houbera unha especie de biblioteconomía que recollera todas as raíces de chapurrao para que non se perdan. Ese é o primeiro desexo, bueno, se queredes dicir algo máis. Sí, aí penso que ya dije antes de facer un diccionario, un sitio onde se recolleran as palabras todas e a forma de escribir e simplemente iso. E penso que se debería de puñer unha asignatura desta en o instituto para que non se perda ni a escritura, bueno, que aprendan a escribir, que aprendamos a escribir en chapurrao ben y que se aprenda bien. No sé.
se repoblou con xente da zona galaico, a parte do Bierzo, tamén Leonés e demais, estado como estado. Entón esta fala ven de aquel siglo XII e XIII, os repobladores foran de por ali, máis a xente que poera haber por aquí. Entón a fala que é aquí entonces, e aquí está, que si galego, que si portugués. Fai poucos días empezou un catedrático presentando un libro en Badajoz e le posto para unha contestación e dendo que parece mentira que sendo catedrático de Historia da Lengua diga as tonterías que dice, falando de que isto non ten nada que ver con o galego e que se o galego van a dizer que o portugués é un dialecto do galego. Me parece un insulto á inteligencia, porque hoxe en día cualquier lingüista e cualquier historiador fala do galaico portugués medieval, que é de onde arranca o portugués. De maneira que se sabe de onde ven, e ven por do galego de aquel siglo. Vale, e entón, pero cal lle parece entón que sería a denominación máis adecuada para o que se fala aquí? Galego ou galego-portugués? Home, non é a denominación, aquí a fala le chamamos fala, en cada lugar ten 6 apellidos, aquí é Mañego, en Arrella Lagarteiro e en Valverde Valverdeiro, pero as lenguas tenen súa gramática e súa etimología, aquí son as mismas, varían algunhas palabras, algún giro, pero chamale a isto galego, pois se le pode chamar galego-portugués, como se le chama agora a esa lengua matriz daquel tempo, pois galego-portugués. O origen, ese origen, o que se le chame, aquí desde logo nunca diríamos que isto é portugués, e polo menos, e cualquera que estudie, nunca diría que isto é portugués, porque o portugués actual, sobre todo, é bastante parecido ao galego, as raíces son as mismas, pero é distinto ao que se fala aquí. E isto é máis parecido ao galego, ten máis similitudes, os que han estudiado, de varias universidades, sobre todo a de Vigo e a de Santiago de Compostela, pois saben de sobra que isto ten unha serie de sinonimias e de raíces que con o galego pois é un 80%, con o portugués se queda en un 50%. De fariña, o de fava, o de fogo, o de forno, o de ferro, pois son casi igual, pero vamos, agarrar o francés, que é unha lengua románica, e tamén é farine, fer, sei que a raíz latina sigue aquí máis similar ao galego de antes e de agora que ao portugués. Aquí está a montaña Jalama, que dimos xálima de todavía. A pastilla de xabón, e dimos xabón. En cambio, jamón, jota, e dimos jota, jamón, juez. Sabes? Que aí había unha... Queijo, con za. Igual que tinaixa, non dimos tinaixa, dimos tinaixa. Igual que pastilla de xabón, pero xálima que leva aí todavía, para que veas a través do tempo que a fala que non se haya perdido, pero sempre se perde algunha palabra, e dimos xálima. Aquí hai zonas, os bardíos, do lugar, hai un teso aquí abaixo que se chama o teso galego, de todavía. O Joan Vicente, o valle se chama Val de Xálima, sabes? E hai, como son nomes antigos, me refiro, agora, por non te sei dir, pero está o Joan Vicente, a Xunqueira, sabes, nomes que se agora puséramos, pois non tiñan, son de todavía, sabes o que te quero dir? Que teñen un significado. Mira, pero aí ves nese tipo de palabras que facer esa mesma distinción que se fai en Portugal, que por un lado pronuncian tamén xalma e do outro en queixo. É a mesma distinción. Ya. Nese sentido non sería máis lóxico que collesedes a ortografía portuguesa? É dicir, nese tipo de distincións, de escribir con J, por exemplo, xeito... O que pasa que a gramática aquí tamén... Que sabes? pensas? Porque vos faladelo, pero ahora... Nos o falamos, pero para escribilo non te creas que é tan fácil, O escribimos. Pero tú agora mesmo estamos aquí fora con Xoán, nos poñemos, estamos aquí fora con Juan. Aquí le han ensinado a escribir aquí xabón, o tinaixa. Ponen tinaja. E iso sería bo en a escola, unha hora ou dúas, de
por lo menos para que non se perda alguna palabra, ademais os que nacen en casa. Pero bueno, que me estaba dicindo todo portugués, tamén didín, hai outro historiador aquí que escribí que pon San Martín de Trevero con H, como os H intercalás que hai en Portugal, España, sabes? San Martín de Trevero, aquí sempre hemos dito San Martín de Trebello, con dos L's. Entonces é o que ocurre, que a normativa é boa a nivel académico e literario e de gramática, pero en estes momentos a xente aquí non está preparada ni para escribir en a fala, cuanto máis para poñeli o cosai que incluso a ñ, que está en española, pero en galego ya se pon ñ, en portugués ainda é NH, como ve. Por aquí os hai que se empeñan en que poñan NH, e bueno, por que non ponen GN como se pon en Italia? Os mismos razonamentos pode haber para poñer unha coisa outra, pois non será máis fácil que poñan a ñ e así non tenen duda, o pequeno, ou a L. Porque ao mellor tamén o traballo de elaborar unha gramática para a fala requeriría dun apoio de, pois, por exemplo, que os zagais pidesen na escola aprender todas esas correspondencias que escrevamos só, vamos ler o sea, ainda que digamos escrevemos só e todas esas cousas. Os zagalitos, desde que empezan a falar, falan en mañego e en lagarteiro. Non sabrán de onde procede, pero falan. E saben que isto é unha escaleira e que isto é un trípode e que tú estás fumando un cigarro. Non fai falta ensinarles a falar. A gramática le vendría moi ben, pero para escribir unha gramática fai falta xente que escriba e que sepa escribila. Feien falta unhas clases, volvemos ao mesmo, feien falta os diñeiros e os cañós, e que houbera gana de ensinala e as rúas para transmitila. Todo iso é necesario, pero é un pouco a largo plazo. Precisamente Galicia ha estado interesada en colaborar en ese tema e aquí se irán por as de Pavía. E agora pois ainda hai quen sigue con iso. Como se explica que coincida máis co portugués que co galego? Pois que sei, en portugués non sei como le chaman ao saltamonte. Como? Calzañoto. Bueno, sí, pues en esa coincide, igual que coincide Andorriña, pero hai outras mutas que coinciden máis aquí con o castellano que con o portugués. Pero podíanos dicir algunha palabra que coincidise máis co galego que co portugués? Sabe algunha? Sabe algunha palabra que coincida máis coas falas galegas que co portugués? Home, mutas, de nomes de plantas e de páxaros e demais, mutas. Por exemplo, sabe algunha? Home, é que parece que me está facendo un examen de reválida. Non, me... Te digo, cigüeña de onde ven? Do latín ciconia, cigüeña, en Galicia diría a cigoña, en portugués a cigoña, aquí a cigüeña, aquí é castellano, pero ven do latín. A paloma, en portugués é pomba, e aquí é paloma. A tórtola é a rola, aquí algúns vellos chaman a rola, e agora é tórtula. Sí, no, pero digo que moitas veces dixo... Na planta, a figueira é galego e é portugués. Claro, pero sempre, por exemplo, Quique Costas di que o léxico é máis parecido ao galego que ao portugués. Claro. E nós non vemos iso, vemos que é máis parecido ao portugués que ao galego. Bueno, pero aquí iso é cuestión de agarrarte o vocabulario de aquí e diferente como ha feito Quique Costa. Aquí han vindo moitos alumnos con Quique Costa tomando vocabulario de plantas, de páxaros, de ervas, de costumbre, e ha contrastado. Entonces, si tú ves 100 palabras e as comparas con o galego actual, incluso, non ya con o antigo solo, e as comparas con o portugués, verás que Quique Costa leva razón. Estivemos entrevistando a Quique Costas, non? E vimos que tiña un mapa no que aparecía o territorio do galego, e ali nunha parte o Val do Ellas, os tres lugares, e mesmo el afirmou que isto era para el o galego de Extremadura. Concorda con esa opinión? Pois sí,
Para usted entón, en Extremadura, nos 3 lugares falaríase galego. Sí. Non o galego de agora, pero que a lengua non é que non... Isto non é extremeño, porque se fala en Extremadura, é extremeño, pero bueno, as cigüeñas que ven en Extremadura son cigüeñas. E dirás que son cigüeñas extremeñas. Estamos. As lenguas non están con unhos ferros cerrados, metieren un sitio, as lenguas viñeran como viñeran, que oren ou non que oren, pero aí están. A cigüeña, aunque se volva outra vez para África. Pero despois os portugueses, aunque entendemos o portugués e sotoi galegos, pero nós falamos sempre o castellano. E após temos outra coisa, que falamos o castellano. Escuta, falamos o castellano porque vamos á escuela, cando fomos á escuela, que chamamos a escuela, as maestras, pois elas nos ensinaban o castellano. Non era a nosa palra, non era. E nós, pois, aprendemos todo. Porque se quero agora, en vez de idel, se veo aquí que viene un castellano, pero en vez de decirle Carballo, o que a fala miña daqui é Carballo, pero se falo con unha persoa que ve que é un castellano, le digo un robre, un almendro, unha higuera, ya le cambio, ¿no? Ya le cambio de... Claro. Como se chaman esas árboles na fala daqui? Ese é Carballo, almendra, a figueira. Carballo igual que Carballo, Galicia será Carballo. E a figueira, unha figueira. Claro. E todo así. Esa é unha palra que temos nós aquí. E unha cabra, pois nos é cabra. Cabra tamén. Un hijo, nos chamamos en parla daqui o fillo. Un fillo, igual que Portugal. Fillo. E Galicia tamén dirá fillo. O fillo. O galego fala tamén unha especie de portugués, tamén se entende ben con o portugués. O galego se entende ben con o portugués. Non, home, nós aquí non, mira, aquí minimamente San Martín, aí San Martín, pois aí están ovando un castellano. E aí están ovando na palra nosa, dunha forma e da outra, non? Cando aí están o pregón, ovando, que chamamos nos bando. E nas ellas igual, ou aí están en castellano e na nosa parla. No que falamos nós. Sí, pero antes non o feían, agora sí. É un grupo independente e lagarteiro, que os que estamos gobernando pertenecemos a ese grupo independente agora. Por iso, pues, nós, con o noso programa electoral, tiñamos posto, vou sacar para aquí un mes, temos posto que dentro do noso programa, o noso era identificar a lengua tamén, e temos aquí o programa en lagarteiro posto tamén. Non, é que hai veces que eu falar aos galegos e me recordan palabras de cando era de miña abuela, e mira, pues se iría así tamén. Mira, e estes tamén falan igual que falaban aqueles. Se aquí hai xente galego casado con xente de aquí tamén. E hai xente en Celanova, en Ourense. Hai un galego, un lagarteiro, que está ali casado tamén. Bueno, hai varios. Pero entón parecelle que hai palabras en galego que lle recordan a cousas que dicían Sí. os pais, entón que antes se dicían que agora xa se perderon. Sí, se están perdendo ya, porque a xente maior ao morrer, pues, a xente nova, con internet, con televisión, con todo, se vai a castellanizando tamén. Nos aquí tamén os bandos oficiais de Ayuntamento por a voz pública se chama, nos estamos en bilingüe, estamos en castellano, pois estamos de lugar tamén. A repetición é de lugar sempre. E o nome das calles tamén é de lugar todas. Temos todas, e, bueno, e a topografía tamén, hai zonas que se chaman todo de lugar, na fala. Que castellano, prácticamente, cando falamos con xente de fora, pero se non. E non deberían xuntarse os tres concellos para protexer mellor a fala? Debería, pero o que pasa é que aquí cada lugar tira para seis sitios. Por exemplo, San Martín protege bastante ben, nós tamén intentamos, pero depois o que é Valverde ya é diferente. Porque Valverde ten outra que non quere identificarse tampouco moito con Galicia, porque a hermana de alcaldesa é a conselleira de Educación da Junta de Extremadura. E sabes como é? Que tiña unha na cabeza, pero despois esquecido. Mira, o futuro da lingua, cal pensa que vai ser? Eu creo que da forma que vamos, pouco a pouco se vai a ir perdendo, pero
se as institucións non axudan un pouco máis, os lugares van cada vez perdendo máis iso. Auvira e auvira, auvira do mare, as portas da auvira son boas de dare. E ave canta la auvira, ai auvira é coisa boa. Pero ya non sei nada. Se sabía todo en portugués, ela sabía todo cantar en portugués. Mas entende o galego? A todo, entendo. Parecelle máis ou menos igual a como falan Eu comparo co portugués, o galego. Bueno, ten moitas palabras diferentes, mas o portugués e o galego son moitas palabras que teñen... Con quen se entende mellor, con galegos ou con portugueses? Pois, cos portugueses, porque estou aquí á fronteira, vou todos os días, bueno, cando posso vou lá a Portugal e falamos moito, falo portugués. E os portugueses pensan que é portuguesa? Moitos me dicen se a señora é portuguesa, digo non, sou española, sim. E non quedan sorprendidos de que fale tamén portugués? Non. Por que que fala tan ben? Porque cando nací logo criamos cois. E foi a vida dos pais já, e nós en casa, a falar o español, falamos o portugués. Mas non ten tido moito contacto con portugueses tamén? Non, porque xa 44 anos que levo en Bilbao, já tuve que cambiar ao español. Mas nunca se me esqueceu. Nem se me esquecerá ya da vida. Ten fillos? Teño un fillo e unha filla. E 4 netos. Está en Bilbao. E xa non saben falar portugués? Ya non saben falar portugués. E entenden? E entenden? Quen? Eles? Eles entenden, mas non queren que falo portugués, queren que falo castellano. Queren que usted fale o castellano? Claro. Cando era nova, toda a xente falaba así? Toda portugués. Logo já os meus filhos falam espanhol, já não entendem nada. Mas eu entendo tudo. A mim vou a Portugal e dizem que sou portuguesa. E quando iam á escola, en que falaban? Espanhol. Ah, sim, sempre espanhol. Sempre. A nós nos ensinaram espanhol. E por que pensa que deixou a xente de falar así? Porque já foi outra vida, já falava a gente, já tinha os filhos, já não sabiam, já não aprendiam o português, não aprenderam nunca. Nunca aprenderam o português. Porque na escola non se ensinaba? Na escola deixabanlles falar portugués? Non, nunca falávamos. Cando saíamos, unhas coas outras, mas non falávamos. Para onde se foi embora a xente? Para o norte, para a França, foi moita xente daqui, foi para a França, foi para o norte. E esses quando voltan xa non falan portugués? Non, já non. Aquí há pouca gente que fala já portugués. É que nem querem que falemos para o portugués. E aquí dizem, habla español. Bueno, pues ya hablamos español. E ten estado fora de Almedilla alguma vez? Que encontrase, mas non en Portugal, fora de Portugal, en España, que encontrase galegos ou portugueses? Eu saí un pouco de aquí, pero bueno... Você coñeceu galegos alguma vez? Eu galego, sí, tive aquí unha señora galega. Mi cuñada Pilar, unha cuñada miña, se foi logo para a Coruña e falou galego. E para Galicia, claro. E teño unha sobrinha que já fala máis galego que este noso. E os sobrinhos, logo el Tito se le va, se le va a lengua ya por galego. Sí, e pide mucho. Porque é moi parecido o galego? Sí, o galego e o portugués casi... Bueno, o galego e o portugués pues son moi parecidos. Todo ha de ver que linda Galicia con Portugal. E un pobo ya ni español ni portugués, porque ya están todos ali juntos. E ya diz que falan máis os portugueses máis español e os españoles máis portugués, porque ya se fixeron eles juntos. E aquí tamén, nós se isto non acaba, pois casi somos ya máis portugueses que españoles. Lo que é que logo ya agora, fai uns anos que se deixou e ya, pois non sei. Pero eu ainda se me vai a lingua para portugués. Se vivía do contrabando neste povo sempre. Sempre do contrabando. Unhas veces ia para lá o contrabando, outras veces viña para cá. E así era a vida. Toda a xente sabía falar español, non?
Os seus pais, por exemplo, cando era nova? Pouco. Naquela ocasión pouco sabían falar o español, pouca gente, tudo portugués. Tudo portugués, mas tamén se falaba español, tamén. Mas pensa que esta vila foi portuguesa alguma vez? Non, non. Pai tamén falou portugués, pai igual. Pai para onde eu vou ser. Os galegos? Os galegos tamén, ali en Madrid, vivía ao pé dunha galega e falábamos as dúas assim ao portugués. Falaban portugués cos galegos? Unha galega que moraba ao pé de mí. E que pensa que fala? Que pensa... Con que se parece máis a súa fala, a súa maneira de falar? Aos galegos ou aos portugueses? Aos portugueses, máis os portugueses, máis. Mas pouco máis. E na escola, toda a xente aprendeu a falar español, castellano na escola? Toda, na escola era español tudo. Eu leio moitas coisas, moitos libros españóis só. E portugueses tamén sei ler. Sabe ler portugués? Tamén sei ler portugués. E onde aprendeu a ler portugués? Aquí, no povo. Mas entón, había quen escrevese portugués? Escrever non é moito que sei, mas ler sim sabía. Tiña unha tía e eu no Brasil e puña leu a dirección das cartas. Pensa que o portugués se está perdendo aquí en Alamedilla? Que xa se fala cada vez menos, non? Aquí já pouca gente fala portugués. E por que pensa que a xente nova non o quer falar? Non. Olha, nós somos moitos irmãos e só falamos dúas o portugués, os máis já todos o español. E por que pensa que non queren seguir? Dúas é que falamos o portugués. E as outras já todas aprenderam de pequeninas o español. E por que pensa que non queren seguir falando portugués? Nós? Non, a xente máis nova. As máis novas? Porque já a gente já falavam mais o espanhol, já não aprenderam o português. Porque já não andavam lá para Portugal, como andávamos nós. Já aqui só em Espanha, falou a gente para ir a Espanha para ganhar de comer. E assim foi a vida deste povo. Eu sempre falei o português. Desde pequeno nasci no 1928 e em casa dos meus pais toda a vida falamos português. Bem, depois eu me tenho dedicado ao negócio com os portugueses e toda a minha vida foi assim. Aqui a Alamedilla toda a vida tem sido se falava mais o português que o espanhol. Eu tenho ido a Lisboa, tenho ido a muitos sítios. Você é português? Não, senhor, eu sou espanhol. Olha, me documento. Eu não sou português, eu sou espanhol. Meus pais e meus avós todos espanhóis. E já tem encontrado galegos? E já tem falado com galegos? Tenho. Estivemos em Vigo e havia lá e como eu falava português, disse, colega, então você é colega, é galego, você sabe falar. Tivemos no mês em Ourense, 25 a 30, que fomos a ver para ali umas instalações disso, de gado. E ali, pois, eu dizia que eu tinha nascido ali em Ourense. Eu nasci aqui, eu conheço tudo isto e eu não conhecia nada. Depois lá um velhote, eu perguntei, então, patrão, então não dá aqui um café para passar um bocado? Ele disse, olha, você vá de frente, vá de frente. E de onde vê toda a Grêmio. Entón entendíanse ben? Por todo o mundo. Entendíanse ben, entón, os galegos e os de Almedilla, non? Pois sí, entendíamos moito ben. E conte-nos algunha historia do contrabando, a historia que máis lle impactou. O contrabando había aquí moita Guardia Civil. E entón, claro, pois agarraba e había que andar de noite igual que se foran os ratos, ou que os gatos. De noite íamos e trazíamos homens cargados com cobre, com estanho, com tudo, e se os cravinos saltavam e se nos agarravam, pronto, já ficávamos sem ele. Como falava teu avô? Em português ou em espanhol? Como? Como falava teu avô? Meu avô falou português. Mas para vós não? Mas nós falávamos espanhol. Mas tu mãe e tu tia aprenderam português? E tua mãe também. E minha mãe também, já sei. Tu também falavas portugués. Se lembra como se falava? Dos mais pequeñas, não, os hermanos.
Toda a xente se lembra como se falaba o portugués, Sí. ainda que non o falasen de nós. Non é portugués ferrado que falan en Lisboa para dentro. É un chapurreado daqui da raya. Aquí é máis rayano, sabe? Portugués de Lisboa, por exemplo, custa máis a comprender. É igual que as Galicia, para ali tamén pasa na mesma. E cos galegos entendense ben? Sí, pois entenden ben porque falan o mesmo. Aquí toda a gente se entenden, toda a gente fala o porque é portugués. máis ou menos. Un para os pais, os avós. Esta a mí tamén fala portugués. Agora muita gente ainda, que a Toña e a Pepa sempre falan en portugués. Hombre, pues non sabemos se os galegos temos tratado pouco con eles algún día que vamos a unha excursión, por exemplo, para esa parte por aí, mas senón nós temos tratado sempre máis que os portugueses. Como era? Es que ya non me lembro. Menina da saia verde, ai que levas a vida salada. Levo cupiños de vidro, se os quebro non levo nada. Eu vira teu rosa e para vida, que as botas do vira son boas de dar. Era unha vida moito dura, porque viñamos da aldeia da Ribeira, cará máis de 7 kilómetros, e viñamos con 30 kilos á cabeza. E saían os guardas, nos o tiraban, e já non gañábamos nada. A vida era así. E as persoas ao mesmo tempo tamén traballaban no campo? Pois sim, traballaban no campo, traballábamos na terra, a saipar, a agarrar garrobas, a saipar garrobas, se achaba as batatas, se achaba o feijão, se achaba o grão. Era o traballo que nós tínhamos, desde que nasceu o sol hasta que se punha. Pero ainda a xente quedaba, antes a xente estaba aquí, e agora, a pesar de que hai unha vida mellor, foise embora. Agora, como aquí nos povos non há nada, fillo, pois se tiveron que ir ao País Vasco, outros para Madrid, outros para outro sitio, para a França. Eu teño tamén unha filla na França con 3 fillos, e se teve que ir daqui porque aquí non había traballo. Vostedes entendíanse perfeitamente cos portugueses? Eu sim. Agora mesmo vou a Portugal e eu me entendo cos portugueses. Mas eles non pensan que aquí en Alamedilla se fala extraño? Sí. Aí toda a fronteira, bueno, vamos a Guarda, vamos a Coimbra, vamos a Santiago de Compostela, que já estive, isso tudo, que já corri, e falava portugués. A donde me falava o portugués, falava portugués. Onde me falava os galegos tamén? Os galegos tamén falavam portugués, máis que o español, porque os galegos logo se coñecen. Claro, viña por aquí un home, un galego a gozar as tesouras, pois, claro, aprendíamos cos galegos tamén, viñan a gozar as tesouras e as facas, e a gañar a vida como estábamos nós. É igual. Entón ter esa fala local, que é toda aquí deste pobo pequenino, servía para relacionarse con moitas máis persoas. Pois con toda a gente, porque ya le digo, chegaba un galego a gozar as facas, eu a gozadore. Pois, claro, saíamos toda a gente que as facas a gozar as facas e a gozar as tesouras, e era galego. Ele é español, sabe español e sabe o portugués. E eu sou española e falo portugués. Eu vou a Portugal e pido uma coisa em português, não a pido em espanhol, porque sei falá-lo. Na escola nunca se falou português, nunca. Aí na escola era sempre o espanhol, sempre. E se falavam português? Non lles deixaban? Non, a profesora non nos deixaba. Tiñamos que falar sempre o español, porque dizía que éramos españolas, e sempre o español. Nós falamos o portugués porque aprendimos e andamos así. Íamos para Portugal, fillo, a vender cacharros, a vender loiça, a buscar fanjão, a buscar as coisinhas para comer.
no tempo da guerra ya sabes que o pasemos moito mal. Íamos lá a buscar o fanchón, as batatas, o pão e tudo. Sabe alguna? Sí, non vou saber. Olha, Nos cantar unha? canto-lo agora, canto-lo un instante. Agora vou cantar. Daca, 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 daca un beijo, non sejas má, non sejas má, non sejas louca, daca un beijo da tua boca. É portuguesa. Ganamos la doutra. No, Este é o refrán de aquí. No, era de Portugal. Por gusto, non é por ganar a vida. Si, da miña xanela, tú aí de facer unha ponte. Non pagan. Como era, como se dice? Sí, Pagan mediamente. Non nos pagan nada. Que tal dormes? Ainda temos que pagar nós por facer isto. Como falaban cando eran nenos? Toda a xente falaba así, calaborés? Toda a xente falaba calaborés. Bueno, nós falábamos ca xente como agora eu, pero íbamos á escola e falábamos o castellano, e redábamos o castellano, e se cantamos o castellano. Así que, así de país, falábamos uns cos outros. E na escola non lles deixaban falar calaborés, ou? Non, na escola falábamos castellano. Nunca nos dixeron que habláramos así o chapurrá como nos le dedimos. Íbamos á misa e redábamos castellano. E se viña gente de fora, pois tamén falábamos o castellano, ca xente que viña de fora. Mas que unos con los outros falábamos chapurrao, como digo. E os seus pais e os seus avós, eses xa terían máis dificultade en falar o castellano, non? Bueno, meus pais, sí, pero meus abuelos non os conocí, non sei como falarían. Pero meus pais, porque meu pai estuvo para Cuba, marchou para Cuba, andou polo mundo adelante, e falaba, pero falaba sempre en casa, sempre falou chapurrao, calaborés. Bueno, calaborés, didímolo nós, o calaborés, pero que eu sei que eso será porque isto ni é castellano, ni é español, ni portugués. Boa tarde. Buenas. Nós estamos á procura de persoas que nos conten historias de Calabor, porque estamos a facer un documentario, unha reportaxe Bueno. sobre Calabor. Pois o Calabor sempre ha estado así. Non vai a estar. Agora hai menos xente que antes. Antes había máis xente, agora hai menos, porque a xente se ha marchado á ciudad a ganar as perras. Si non hai medio de vida. E cuántos habitantes quedan aquí en Calabor? Ya poucos. Poucos? Poucos cuántos? Eu non sei, poucos máis ou menos que serán. Pois no inverno seremos uns 30 ou así. E depois no verán hai máis? Claro, no verano sí. No verano hai máis. Pero agora hai poucos, no inverno. Cando ven a xente se enchen as casas todas, pero despois ya cada un marcha a Madrid, Barcelona e por donde pode. A ganar a vida. Veñara, hasta logo. Hasta logo. Vou falar como falábamos aquí no pueblo. É un castellano antigo. Se ve que a través do tempo foi feito, pois antes a xente movíase pouco. Claro, dos pueblos andaban solo con caballerías, con burros, con tal, pues entonces o recorrido podía ser pequeno. Entonces a linga permanecía, diferenciábase incluso dunha aldea a outra e tal. Entonces nos ichi neste pueblo, pues agora a xente non vai a... Moitos non saben falar, outros sí, pero eu cando recordo a xente de acá era o dialecto que falaba, a lengua que tenía era esa. Solo falaban, e entre a xente solo falaba o dialecto daqui. E ese dialecto
de onde pensa que pode provir? Pois ya estuve a decir un pouco en principio. É un castellano antigo que foi quedando nestes sitios así aislados, que non recibían influencias de outras linguas de fora, de un lado, do outro. E foi quedando e... Mas parecese moito do portugués. Ten moito do portugués e ten moito do galego. Se está acabou todo. Xa, pero como era a vida de antes? Oh, A vida de agora é xa diferente. A vida de antes era moi esclavo. Había que ir a arrancar cepas para fazer unhas brasas de carbón, para sacar aí 15, 12 pesetas, que era o que nos pagaban. Desde pola mañana á noite aí traballando. Era duro. E foi traballar na mina? Sí, tamén traballei na mina. Moitos anos? Anduve uns 14 anos aí na mina esta de baixo. E que sacaban da mina? Eu estaba ali de barranista, un martelo, a furar, Sacaban estaño. Tes conocen o estaño? Sí. E cando foi que se deixou de traballar na mina? Na mina ya vai para aí uns 12 anos. 12 anos. E foi aí cando a xente comezou a ir embora? Claro, a marcharon a traballar para Madrid, outros para Barcelona, cada un onde podía ganar a vida. Isto, antiguamente de sempre, por naturaleza, e como comarca corresponde máis a Portugal. Como veis, para ir a España tenemos que pasar un puerto aí, que no inverno hai veces que está 8 días cerrado, polo menos antes nevaba e era máis difícil cando facía mal tempo e todo eso. Sin embargo, por abaixo ya echan. E claro, había máis contacto con isto de baixo, cando as fronteiras o permitían. Pero, antiguamente, a historia esta que digo, que leio un pouco aí do abade de Bazal, que é onde está o aeropuerto ese, de aí de Braganza. Pois di que, claro, isto unhas veces era como normal, a ser fronteira, antes de establecerse ben, unhas veces eran invadidos estes pueblos polos portugueses e saqueados e tal, e outras veces eran invadidos polos portugueses polos españoles. Andaban nestas lutas, non, uns cos outros, e viñan os condes de Braganza e tal. Se os portugueses habían feito alguna fechuría por aquí, viñan os condes de Braganza e arrasaban outros tantos pueblos de Portugal. Logo viñan os de Portugal e facían outro tanto con estes de España, limítrofes. E entonces, bueno, había esas cousas, pero a xente en sí, de sempre, ao ser pueblos veciños, pois, levábanse ben, a xente procuraba sempre levarse ben e arreglarse uns cos outros, comprar ali ganado, carne, o que fora, ou ir a vender, o que pasa para vivir uns cos outros. Sí. Eu ya me acordo de cando a dictadura, claro, aí era moi difícil pasar. Para pasar a fronteira había que xogarse a vida case moitas veces. Porque os guardias daban alto e a xente, por non deixarse agarrar, saía correndo. E unhas veces disparaban, outras, bueno, houve moita sorte que non, polo menos desde que eu me acordo. Algún morto houve por aí, sí, pero tempos máis atrás. E por que pensa que a xente deixa de falar así e comeza a falar castellano? A xente nova, agora vemos que non fala tanto portugués. Pois a xente nova deixa de falar porque marchan fora. Marchan para Madrid, marchan para cidades destas onde non ten con quen falar. Ten que falar. De todas maneiras, o castellano sempre se entendeu aquí. Sempre cualquier persona
sabía falar, aunque non fora moi ben, pero sabía falar o castellano. Sí nos ayuda porque os entendemos ben. Nos baixamos a Portugal e entendémoslos moi ben a eles. E nos tamén, eles nos entenden, que con este chapurrao, pois nos entenden bastante ben tamén. Sí, sí. Teña acontecido iso tamén? O co galego? Bueno, pois co galego tamén, cando vamos, pois se fala particularmente por Abadello, que agora mismo os pueblos de aí arriba, o que son a parte de Lubián, a parte de Pías, e todo eso, medio han estado que si escollía Galicia, e aí falan o galego igual que en outros, Porto, sí, a zona de Porto, a zona de Pías, e aí Hermisende, e falan o galego completamente. Identifícanse con ese galego ou identifícanse máis co portugués? Non nos identificamos máis con ese galego. Nos identificamos máis co galego que co portugués. Ben porque, bueno, pues porque hai moitas cousas que dentro do que cabe falamos igual cos galegos. Hai outros acentos que o mellor o galego pues le dá outra aquela, pero hai moitas cousas que son iguales. Ahora no. La antigua ya no se sabe. Xa non sabe falar. Claro, ya se va olvidando. Ahora sempre falan castellano. Falamos castellano, portugués, de todo un pouco. Nadie ha procurado establecer ou copiar, por exemplo, nun aparato, copiar a lengua, que isto é unha conversación de xente de acá e estar a gravalo, irlo conservando, ir preparando. Me parece que non hai ningún traballo sobre eso. E é unha lástima, claro, porque se debe de conservar o catalán, se debe conservar o galego, se debe conservar todo. Por que non? Pero o señor, a que é máis parecido o chapurreao? Ao galego ou ao portugués? Creo que ten de todo. Mais ou menos ten das dúas linguas. Ten das dúas linguas. Sí. E foi algunha vez a Galiza? Sí. E en que falaban cos galegos que falaban galego? Conseguía entenderse nese perfectamente. Eu estuve 40 anos fora traballando e tenía lá compañeiros galegos, falamos en galego. E cos portugueses, eles costan máis falar o español. Entón, a xente de por aquí, vamos aí a Braganza, falamos portugués. Falamos un pouco así como estou falando, non? Pero eles entenden ben, ya, así desta maneira entenden ben. Ai, que vais a sair, non te escapas, cuidado, non te escapas. Isto é o mellor do pueblo. Agora dixo pueblo, sí. Mas antigamente nós sabemos que se dicía pobo, porque non lo dixo aí, dixo non un señor aí. Pobo é en portugués. Calabor sempre pueblo. Calabor é sempre pueblo. Vamos chegando ao pueblo. Mas, onde vais? Pois vou a apañar chícharos. Onde vais? Vou a apañar fabas. Onde vais? A apañar fabotes. Onde vais? Ques pimentos, ques tomates, ques cebolas. Así é a fala deste pueblo. Fan gustos coas castañas. Gustos coa castaña. Que apañan. Facemos festas festas da castaña, non. As apañan e se venden. Véndenos. Eso son para vendelas. Esta non sei como serán porque ha venido un tempo malo. Non ha venido tempo, non ha chovido e serán pequenas. Non sei, pero en Galicia di que hai buenas castañas. Sí, en Galicia, sí. Que eu sei que hai moitas buenas castañas en Galicia. Pois, a pena máis que teño eu que non he ido nunca a Galicia, que diz que é moi bonita. Que te perdes, Santiago. Diz que é moi bonita. Moi bonita, diz que é Galicia. Como era o relacionamento que tiñan aquí con Portugal, co outro lado da raya?
Porque falan moi parecidos. Pois mira, a relación que teníamos en Portugal e en España era que había a fronteira estaba cerrada. Agora a fronteira está aberta. Tú podes ir a Portugal e eles poden venir aquí, compran aquí e nos vamos a comprar a veces a Portugal. Mañana ou domingo que ven vamos a unha festa que se chama Santa Rita, a un pueblo que se chama Terroso. Por que consideraba a Fraga unha persoa valente? Claro. Por que o considera? Inteligente, además. A Fraga tenía que haberlo nombrado presidente do goberno cuando nombraron a este. Bueno, Franco tenía que haber nombrado a Fraga de presidente. E non a Arias, Navarro. E non o que puxeron. Non o que puxeron. Nin a Suárez. Tampouco. Mellor a Fraga, creo que era así mellor, non haber venido o socialismo como veo. Creo que non, Nós isto non faremos, non. Dos falares do Xalma, do Val do Xalma? Pois a orixe é dobre. Por unha parte, as persoas que ainda estaban establecidas ali, porque non houbo, cada día está máis demostrado, non houbo nunca un ermo poboacional, sino que ali había xente, e o que cambiou foi a administración. Pasaron de administración musulmá, por decirlo así, a administración cristiá, pero o resto non variou nada, o povo seguía ali. Que pasa? Que esa nova administración, eu non me gusta falar de reconquista, sino de readministración, esa nova administración o que trouxo foi poboadores. Entón, fala galego-portuguesa sin dúbida, descendente derivada de colonos galegos con algúns misturados, algúns colonos leoneses, superposto unha poboación que aquí habería, que non sabemos que tipo de lingua falaría, algún tipo de mozárabe ou árabe, ou vai ti saber, non sabemos. Dice árabe, dice que na zona tal que se falaba árabe. Eu creo que non. A ver, eu creo que non, porque a maior parte da xente que trouxeron por aquí eran bereberes. Entón falarían tamasek, non árabe. O árabe sería a súa lingua religiosa, e punto. Pero bueno, a lingua que falasen, esta lingua superpúxose, como se superpuxo en todas as terras de readministración cristiá, e ese desapareceu na zona de lingua española pola presión brutal do español, digamos que se reabsorbeu no portugués nas zonas de lingua portuguesa, non? Que queda aquí? Unha variedade lingüística inequívocamente galego-portuguesa, pero con trazos moi especiais, algúns arcaísmos incribles e algunhas innovacións sorprendentes. E a nivel léxico o que queda é unha maqueta dos falares galegos. Iso é o que máis nos sorprende. Rebolo Carballo. Podes trazar a isoglosa polo medio do val. Chícharo Ervilla. Trazas Chícharo Ervilla polo medio do val. Non sei. Ti colles as formas galegas que temos para decir ballón, batega, bategada, tal, están todas aquí, e aparte hai algunhas máis. Enxurrá, chorrá, porque aquí teñen as terminacións adoadas, son au-a, como no valenciano, cuidado, isto non é castelán, isto é meridionalismo. O castelán o valenciano di fideuá, non di fideuada, di cremá, non di cremada, pois aquí igual, di todo en a. Entón, pois, digamos que quedan todos estas maravillas que nos sorprenden moitísimo, bueno, arcaísmos estes de estoxar por aforrar, o mue a múa, que en galego están desaparecidos, quedan na toponimia. A túa pregunta, por que Sabugal hoxe fala un portugués dialectal beirán cos restos que queiramos, e aquí falan isto que é máis parecido ao galego? Pois porque, digamos que isto non tivo máis que algún contacto humano esporádico moi concreto, non tivo contacto co portugués, sino co galego tampouco, pero sí tivo contacto co español. Non quero dicir con isto que moitas das cousas que aquí topemos
sexan castelanismos, as diferenzas, aquí, por exemplo, cando vemos, colocan o pronome diante do verbo, me chamo Manuel, dices, castelanismo como un mundo, claro, é castelanismo no brasileiro? Home, non sabemos, pero que non me atrevo a decir que sexa castelanismo, despois de miralo polo direito e polo revés, aquí teñen un tipo de colocacións de pronomes que non temos nin en galego nin en portugués. Por exemplo, nas perífrases ou nos tempos compostos que teñen con haber ou con ter, o pronome vai detrás do participio. Por exemplo, a cama hemos feitoa esta mañán, hemos feitoa. E, coño, en galego non podemos decir a cama teño feito unha chea de veces. Non sei se o podemos decir, non sei se na gramática se o recolle, pero a min é unha colocación, e esa colocación é castelá, nin de coña, nin por asomo. É dicir, tempos compostos con haber. Claro, aos galegos soanos rarísimo, coño, tempos compostos. Tiñamos en galego medieval como perífrase. O portugués teno moi, vamos, non é unha cousa frecuente, pero teno, pero o galego do Bierzo tamén o ten. Vamos, eu teño grabacións do Bierzo e teño falado con falantes do Bierzo que teñen tempos compostos con haber e desde logo que non son nada sospeitosos de castelanismo, conxugan infinitivos, teñen un léxico maravilloso, non sei que non sei canto, e preguntas que has feito, pero non en función enfática por castelanismo. Resquicio arcaico, tampouco sei. Resquicio arcaico propiciado polo castelán, tampouco sei, non o sei, queda bastante por saber, entendes, queda bastante por saber. Agora, eu non podo dicir que todo o que existe aquí e non exista en galego-portugués que sexa castelanismo, porque hai cousas que se poderían, ao mellor, explicar por arcaísmo que evolucionou aquí. Sí, pero non me refería ben a iso, referíame, por exemplo, pola explicación que estás a dar, poderíase concluir. Non me refiro ao vídeo. Podes concluir que esta forma, este galego, chamamos entre aspas ou como queiras, é así e non é como usar igual pola presión do castelán. Ou formulado de outra maneira, as falas do sabugal en contacto co castellano e por extensón, calquer fala portuguesa en contacto co castellano costuma dar un resultado semellante ao galego? No, porque temos algúns casos moi curiosos. Temos aquí temos a Alamedilla, un pouco máis arriba espera un momentiño, déxame separarme un pouco, se non perdo perspectiva. Creo que anda por aquí. Por aquí, isto que é? Non, andará por aquí. Aquí debemos ter a Bouza, en Salamanca, son poboacións portuguesas, que nestes momentos están prácticamente todas castelanizadas. E o resultado non é o mesmo, para nada. É dicir, o que topas aquí é un castelán con certo sotaque fonética portuguesa e con algún resto léxico portugués. O resto é castelán puro e duro. Sí, na voz teníamos a sensación de que desaparecera xa. No, unha compañera nosa, unha persoa portuguesa que de Viseu, ainda estivo ano pasado ali, estivo falando nos bares, no único bar que hai ali, porque son 100 veciños, estuvo falando cos paisanos, está vivo, pero, claro, ela é portuguesa, chega falando en portugués. A mí pasoume en Olivenza de chegar falando galego, incluso aportuguesando un pouco o sotaque en galego e empezarme todos, esto es España, quietos. Entón, eles co portugués, sobre todo, claro, eles saben pronunciar sonoras, eres tal, tumba, síntese moi cómodos. E ademais saben que o portugués é unha lingua utilísima. Pero a maior parte deles, como nos pasa ás veces a moitos de nós galegos, imos a Portugal e entón non sintes a necesidade de aportuguesar o teu galego. Ves que o teu galego vai ben, pero claro, tamén pensas, iso tamén non fai un español, como os portugueses o entenden. Entendes? Bueno, hai que tamén relativizar todo. Ora, o de integrárense, de sentírense arroupados nun complexo máis amplo, sobre todo máis práctico, e todo iso, eu teño falado con eles, e eles ni se identifican co galego, ainda que se recoñecen e tal, pero menos co portugués. Eles saben que o portugués aí que é moi útil, pero que Galiza está moi lonxe, e todo o que queiras, pero, digamos, hai simpatía
simpatía cos galegos porque se aproximan máis a falar deles, sobre todo eles, o que fan moitas veces é, cando veñen a Galicia, poñense a falar en Valverdeiro, Lagarteiro, Mañego, en calquera sitio, e claro, calquera de nós nota que fala un galego raro, non? Ou na mili, cando coincidías con eles, tal, fala un galego raro, dicir, hostia, isto é unha cousa máis rara, sobre todo porque tamén o sotaque tampouco é galego, é unha cousa rara. E gustalle sorprender. E dice, pois eu son de Cáceres, que vai ser de Cáceres se usted fala non sei que, saca o carné e tal, sempre coa mesma historia. Con Portugal, a ver, se temos aínda barreira mental os galegos, non van ter eles, aínda que estean pegados. Se ya ten un de tú e coño, non van ter eles. Mais aínda, e sobre todo, nós temos consciencia, cada vez máis consciencia de sermos galegos, pero eles non teñen consciencia máis que de ser españois. Eles son españois, como van ter algo con Portugal? Entón, os galegos tamén son españois. Digamos que a afinidade pode vir tamén por aí. Eu non che vou negar isto, non che vou negar isto. Agora, ortografía é complicado, porque incluso o sistema de sibilantes... Sobre todo do vínculo, as teorías que promovidas desde Galiza, non? Sí. Parecen facer entender que o Val do Xalma tense que desvincular dos outros 7 enclaves fronteirizos que hai ao longo da portuguesa, sobre todo dos outros 3 que hai en Extremadura. No, desvincular políticamente nunca, porque é a mesma loita. É a mesma loita polo recoñecemento e pola existencia. Agora, eu teño moi claro que o portugués está esmorecendo completamente en todos os enclaves, menos aquí. O galego-portugués está esmorecendo en todos os enclaves, menos aquí. Aquí teñen unha conciencia lingüística tan forte e tan grande que eu, aínda que non se escribise, eu creo que se mantería. Ahora está claro cada vez con máis deterioro, porque a escola dá, e as medios de comunicación dan, e as comunicacións con fora dan, e a maior relación con xente de fora dan, xa non son esa sociedade endogámica que non tiña problema, ahora son completamente permeables a todo tipo de castelanización, entendes? Que se abeiran aquí ao noso país, hai simpatías, tamén hai moita antipatía, incluso hai persoas ali que hai xente ali partidaria de escribir como portugués. Non se coñecedes Martín Galindo, non coñecedes? Martín Galindo empezou dicindo que era unha fala celta, dicindo que era unha fala autóctona, e agora di que hai que integrarse en Portugal. De feito, Martín Galindo escribe con NH, con LH, con dobles S e tal, logo fai uns cristos de carallo porque non domina nada. Pero claro, hai un problema gordo de que non coincide exactamente o sistema de sibilantes que ten o 40% da poboación. O Valverdeiro, integralo no galego non habería problema, integralo no galego oficial non habería problema. Deixándonos a un lado a disputa normativismo, reintegracionismo. Non habería problema. Pero cos outros dous sí, porque os outros, tendo sibilantes sonoras, non os teñen como fonemas, teñeno como sons. Non habería problema, pero, por exemplo, no que no parque que procede do predoso dental, que les pronuncian xa unha interdental cando din ondi, dodi, tredi, catordi, quindi, na cudiña vou cudiñar. Entón tampouco serviría a ortografía oficial para eles? No. Que proposte para que eles escriban? Porque eles necesitan... Sí, claro. Que propoño? Nos fixéramos unha proposta no ano 93 desa asociación Alén do Val, e desde logo a Asociación Fala e Cultura dali entendeu na ben, pero logo demos conta que ali senta moi mal que veñamos de fora a decir o que tes que facer. Eu dixo, mira, esta é unha proposta, vos collede o que queirades, tal. Teñen moi boa relación cos portugueses, teñen algúns incluso antepasados portugueses, pero o deles non é nin portugués nin español, e o máis parecido que encontran é o galego. Iso é o que che din sempre. O máis parecido que encontran, o que les falan é o galego. E o portugués non. Sí, entendémonos, tal, pero... Entendes? Iso é o que che din sempre. Entón, por unha cuestión eminentemente práctica, eu a solución que recomendaría era unha proposta do galego oficial. Agora, se a Xunta de Extremadura acordase unha solución, digamos, reintegracionista ou portuguesista para todas as falas galego-portuguesas que ten Extremadura, a mí tampouco me parecería mal. Agora, se iso conlevase a que efectivamente habería unha introducción na escola, fose visible a lingua, estivese na toponimia, estivese en todo iso, senón non. Senón para...
sea, ti non fas un ensayo lingüístico para logo non aplicalo. Se o aplicas, aplícalo con todas as consecuencias. Se non estamos botando para atrás a moita xente que se farta dos ensaios, entendes? Propriamente olivetinas, mas muitas delas têm raiz portuguesa. Eu vou comentar algumas delas, como por exemplo fetichera, uma bruxa, currucento, que tiene rumbre, guafañoto, o saltamonte. Aí detrás desa serra, iso todo é Portugal. Todo por aí, todo estamos rodeados de Portugal. E aquí han vindo a traballar portugueses e vamos e vimos, o sea que nos hemos criado como quer que diga con eles. Dai-me raiva porque aqui mesmo a Remédios e a outra que era a minha prima Cacilda, e a Remédios está casada com o Emílio. Essas falam a português? Falam a português, mas nem sempre, não? Não, a mim dá-me raiva porque ao melhor princípios a falar com eles a portuguesa e da portuguesa princípio a espanhola. O portugués daqui somente será falado. Escrito non, porque a maioría da xente que fala portugués era xente que non tiña posibilidade de ir á escola, que eran analfabetos, e por eso fui evolucionando a lingua portuguesa, fui evolucionando. Nel momento que comeza a escola, ya non se escribe tampouco portugués, aunque ya aprenden ya a leer e a escrever, mas ya non é en portugués, ya é en español. Aí toda a fronteira, bueno, vamos a Guarda, vamos a Coimbra, vamos a Santiago de Compostela, que ya estive, iso tudo, que ya corrí, e falaba portugués. Que siguen empeñando que isto é portugués e siguen empeñando que se escriba NH e LH. Me parece moi ben, temos un país libre, pero razonamento non ten niñún, se que non hai razonamento. Tanto a gramática e a ortografía han cambiado durante o siglo, e unha lengua, sea escrita, sea oral, que non sirva para entenderse, non sirve para nada. Rapazes da minha idade, raparigas do meu tempo, nasci casenta mocinha e desfrutem da mocidade.